parejas de terra de sementeira para comprar libros de caballerías en Kennemer. A esta parte voy a ver darlle título de Señora dos seus pensamentos. Que buscándolle nome que non desdicese moito do seu e que tirase se encaminhase ese na señora, eu chamala Dulcinea do Toboso, porque era da dona do Toboso. Non é ao seu parecer músico e peregrino que significativa, como todos os demais que a él con as súas cousas presentaban. Tanto que dixo, tanto persabiu el Prometeo, que o pobre Tirante terminou sair con él e servirlo en su reino. Dicía que, entre outras cosas, non quiso que se dispusese con él de boa gana, porque tal vez que podía acontecer a aventura que gañase quitamear a esas fallas a una ínsula, e lo quisase el volver la doncella. E outras tales, Sancho Panza, que así se chamaba o labrador, deixou a súa muller
30 o 40 muinos de viento que hay en aquel campo. E así como Don Quixote os viu, díxolle o seu escudeiro: aventura vai guiando as cousas cousas, mellor non acertase vos a necesario. Porque ves a mí, amigo Sancho Panza, onde se descobren 30 ou pouco máis desaforados gigantes, onde pensa matar batalla e quitarles a todos as vidas. Todos os sobrefugallos comenzaremos a enriquecer. Esta é boa guerra, é gran servizo de Deus e dar tan mala semente na patria terra. Parece Sancho que non hai verdad que non se sabe valer, porque todos son sentenças sacadas da mesma experiencia, vaias que unhas todas, especialmente aquel que di: onde unha porta se pecha, outra ábrese. Digo, porque se oída moite, pechounos a ninguna porta buscaos enganándose os matáns, agora abrimos de pago a pago para outra mellor e máis certa aventura. Entrar por ela, niña será culpa, sen que o poida dar a noticia de matar de la subida de la noite. Digo esto, porque si no brincano, cada nos ve que trae a súa cabeza busca, o el humanas no cesan eternas y no se emprende creación